pasar a presentar a primeira conversa. Por favor, poñede os libros diante, porque como pasa sempre coas cousas da academia, saudamos as persoas que están aquí e tamén as que nos están vendo por streaming, sesa en Bos Aires, ou en Chantada ou en Vilalba. E entón, esta conversa vai ser sobre a súa escrita, pero sobre 2 libros en particular, non? Entón, Berta Dávila, eu non vou facer unhas presentacións longas porque algúns son persoas xa coñecidas no panorama da literatura galega, tamén porque hoxe en día podedes, se non, localizar rapidamente, se non nos coñecedes, pero despois de escoitalos falar queredes ler as súas obras. Quen son Berta é unha muller que é moi nova, pero xa ten unha longa lista de premios literarios no seu haber. Creo, se non me confundo, que é a única persoa de Galicia que ten ao mesmo tempo o premio da crítica por narrativa, por Carrusel, e o premio da crítica por poesía, por A raíz da fenda. Creo que non, a única non, creo que unha das primeiras mulleres ou así, pero en termos absolutos. Que ten os dous, narrativa e poesía. Eu creo que Ferrín ten os dous, por exemplo, quero dicir que... Pois, como vedes, afortunadamente hai xente que pode corrixir. Eu son cousas que escoitei e que están escritas por aí, pero seguramente pois é escrito por alguén que non tivera en conta esas cosas. Pode ser que sexa a primeira muller. Brai, entón, pois o libro sobre o que vai ser a conversa é Illa Decepción. Brais Lamela, pois, vai falar da súa primeira novela, de momento a única. Creo que hai unha que está cocéndose no forno, porque incluso escoitei, pero mellor estou confundida, que hai unha triloxía, e que esta sería a primeira, mas en todo caso esta é unha novela que recibiu o premio á crítica española este ano e que tivo unha gran acollida entre lectoras e lectores. E entón, pois, a ver, escribimos sempre desde as feridas, non? E tanto no caso de Brais como no de Berta hai unha atención ás violencias que hai na nosa sociedade, que ás veces se expresan pois de formas implícitas, de formas sutís, pero non por iso deixan de ser violencias. E tanto nun caso como noutro, estas dúas novelas teñen algo que ver con cuestións como o arraigo e o desarraigo, que poden parecer dúas cousas antagónicas, pero que son moitas veces nada máis dúas caras da mesma moeda. Para non furtarlles tempo, pois eu pararía aquí, deixaríaos conversar a eles. En principio, cada unha das 3 partes pois será uns 50 minutos, e a idea tamén é que ao final de cada conversa, é dicir, que sexan como 40 minutos que ocupe a conversa, e que os últimos 10 minutos pois sexa, si queredes preguntar algo ou intervir, que este formato préstase a isto. Moitas grazas. Bueno, moitas grazas, Marilar. Bueno, para simplemente dicir que estou moi contento de estar aquí e moi agradecido por este encontro. Fai moita ilusión estar nesta conversa e tamén conversar con Berta, porque este libro foi un libro que tamén naceu un pouco en conversa con Berta, que foi a miña editora, e tamén a persoa que me escribiu, de feito, para propoñerme que escribira algo, así que, en fin, é unha enorme alegría volver a estar nas condicións nas que realmente o libro naceu.
Sí, bueno, tamén fai moita ilusión falar sobre Illa Decepción, que é un libro que a mí me gusta moito e onde hai realmente, como dicía Marilar, moitas, non? Como que hai moitos puntos en común dos que creo que podemos tirar, porque está, como dicías, o tema da ferida, pero aparte son dous libros que, como dicías tamén, non? O tema do arraigamento e o desarraigamento, son dous libros nos que aparecen varias mudanzas e varias casas, varias situacións de tránsito entre un lugar e outro, entre unha casa e outra. Tamén son, pareceme, dous libros onde hai un xogo coa voz narrativa, ata que punto se confunde coa voz da persoa que o escribe ou non, como que os propios libros ás veces reflexionan un pouco sobre isto. Sí, no, creo que en xeral esta reflexión sobre escritura, este tono máis ben reflexivo e esta atención aos espazos son parte do que queríamos, no? Ou temas que hoxe pola mañá tivemos outra sesión, Hai que confesalo. hai que confesalo, e foron un pouco os temas tamén que apareceron naturalmente, non? Pero bueno, eso, simplemente dicir que moitas grazas e que gracias a todo o mundo por vir e todo eso. Ben, pois voume sumar un pouco tamén os agradecementos de Brais. É un placer para min estar nesta xornada falando de literatura con xente que escribe, que é un formato moi estimulante, sentarse a falar sobre o que significa a escritura literaria con outras persoas para as que é algo tamén importante e non sempre se ten oportunidade. E tamén pois é un placer para min estar aquí con Brais e poder conversar con el sobre estes libros, que é algo que non fixemos moitas veces tampouco, así que realmente pois é un regalo, non? Por arrancar así un pouco con algunha cousa, esta novela Illa Decepción, que é un dos libros que seguramente me gustan máis dos libros que eu escribise. É un libro que parte, como comentabas, do lugar e das relacións que establecemos cos lugares, non? Creo que o que ti comentabas agora, este tono reflexivo, non? Eu pensei algunha vez que este é un libro sobre a observación das cousas que permanecen e das cousas que non, non? E dentro diso, sobre todo, das cousas que vertebran, non? Ou polo menos poden vertebrar a protagonista desta novela, e que son, teñen esta dobre condición de permanecer e ser provisionais, non? Esas casas nas que vivimos ao longo do tempo. Eu teño unha experiencia biográfica de ter vivido en moitas casas distintas e de que ningunha me pertencese nunca, digamos, por enteiro. Pero ao mesmo tempo esas casas que abandonamos son casas que permanecen cando nos marchamos, non? E no mesmo sentido, a escritura ten unha condición inmaterial, non? Ata certo punto, e iso fai algo permanente e provisoria o tempo, e logo aparece algo que parte tamén de algo que me pasou nun momento dado. Aparecen as cartas postais, non? Como esa escritura que é algo, non? Esa escritura que non é unha escritura, porque é un obxecto, é un obsequio, é algo que se pode compartir, é algo que se pode enviar por correo, non? Me parecía moi estimulante a idea de que existise unha escritura cuxa única vocación é estar contida nese obxecto e que unha pode mandar por correo e que non ten sentido fora de aí, non? Entón, para min, hai moitos fíos que poden entenderse con Ninguén queda, que é unha novela extraordinaria e que foi un agasallo tamén poder acompañar de alguna maneira, non? Desde outro lado. Para min un fío como moi amplo que pode haber entre as dúas é a cuestión da ambivalencia, non? Da ambivalencia das cousas que nos importan, non? E que nos cuestionan, non? Sí, bueno, estaba pensando un pouco mentras falabas, ¿no? Para dar así un pouco de contexto, xente que non lera o libro, é un libro que se move un pouco entre Nova York, que é onde vivo, e Galicia, que é de onde son, e hai un pouco desta vai e ven entre os sitios. E penso que cando falabas desta sensación de
non pertenza é algo que tamén as une ou se cadra onde a pertenza non se dá por sentado, senón que sempre en ambos casos non esta sensación de habitar distintos espacios e de non tomar de non ter de non haber un sitio que estable que se pode dicir aquí neste situación pertenzo non, senón que máis ben conciben da pertenza como algo múltiple, como unha idea na que un sempre está ocupando distintos espacios e sempre está pertencendo a distintos lugares e penso que en parte esa sensación de ambivalencia nace un pouco de eso, non? Creo que ás veces podería haber unha risco cando se escribe de cuestións tan cargadas como pode ser o fogar ou a casa a, digamos, ser moi determinante, non? Como a casa é unha que se perde ou se ten e penso que son dous libros que tratan de moverse máis ben neses intersitios entre as situacións, digamos, provisionais ou os momentos nos que un pertence, os momentos no que non. Sí, penso que hai algo aí en común, non? Como nesta provisionalidade dos fogares, que non é algo nin necesariamente celebrado, nin tampouco criticado, non? Sino que se asume como unha especie de condición. Sí, penso que é algo que para min está un pouco en ambos libros. O que comentabas de escribir sobre temas que están super connotados, non? Para min foi moi relevante a hora de escribir esta novela nos seus dous bloques de escritura, non? Este é un libro que se divide en dúas partes, é unha especie de díptico. Eu escribira unha primeira novela moi breve que partía un pouco dunha lista de notas sobre a casa, non? E que partía tamén da sensación de dicir que pasaría se eu regresase á casa onde vivín, onde agora vive outra xente, non? A casa onde me criei, non? E que fabula a partir de aí toda esta cuestión, non? E para min a idea de que era un tema moi connotado estivo moi presente desde o principio, non? E de feito eu titulei aquel conxunto que agora é un dos títulos das partes, Algunhas casas, non? Que era un título que se movía nesa necesidade de marcar unha voz que non impositiva, non? De alguma maneira, que eu creo que é a que funciona tamén no relato autoficcional, non? Que unha certa distancia, unha certa... E despois, en parte porque o texto era moi breve, xurdiu a idea de compoñer un díptico, un pouco o estilo das Palmeiras salvaxes, non? E fixen varios intentos, non? Pero era, bueno, unha cousa máis a futuro e tal, ata que de súpeto chega a pandemia, chega o confinamento e eu empezo a revisar unha novela sobre o concepto de casa e fogar mentre estou na miña casa, non? Entón aí volveu a idea de, claro, empecé a escribir sobre a virtualidade, non? E con unha vontade tamén de non xulgar a virtualidade, non? Falei de videoxogos, falei de todas esas cuestións que eran coherentes coa poética do libro, pero que ao mesmo tempo estaban moi connotadas, porque era un tema moi excepcional, moi urxente. Eu estaba escribindo o meu díptico para tal, e non paraba de ver en Twitter referencias a todos eses escritores que nos van a negar con libros sobre a pandemia, non? E claro, aí formulouse o tema outra vez, non? De dicir, como podo escribir sobre isto? De feito, nunca aparece esa palabra, non? Quero dicir, hai unha introducción moi lixeira na que se di que todos estamos na casa, na que se fala de virus, pero non se fala de confinamento, aínda que sexa obvio, non? E isto é un tema que me interesa moito, como escribir sobre temas sobre os que que están moi usados, ou que son moi literarios, ou que o son moi pouco. Sí, algo interesante sobre ese tema de como, porque no meu caso que é un libro escrito non durante a pandemia, pero sí un pouco posteriormente, e tamén hai algo interesante sobre como eses espazos como un pouco claustrofóbicos e domésticos aparecen en ambos libros, non? Como
e eso, como te dices, tamén é unha forma como que resignifica un pouco un sitio que está moi, no, usado como a casa, pero cando hai unha pandemia empezas a ver como o espacio doméstico dunha forma nova, distinta, e penso que eso tamén aparece non como no caso do libro, deste libro, todas as partes nas que o narrador está escribindo e outra xente que está na casa como que mira o que escribe e corrixe e comenta, como hai todo isto de, como a idea de que o espacio doméstico se fixo espazo de todo, do espacio de traballo, espacio de reflexión, e eso de alguna forma creo que en ambos libros aparece, a pesar de que en ningún dos dous a pandemia é algo real, bueno, no meu caso non aparece en absoluto e no teu caso é algo bastante sutil. Quero dicir, despois está permeando un pouco como esta forma, digamos, nova ou un pouco máis fresca de mirar os espacios. A mí, a verdade, aparte de Illa Decepción do videoxogo, encántame, quero dicir, puxenme, cando lín, despois retomei o meoña afición por Animal Crossing, porque era como... porque, pero ademais estaba moi ben collido, porque tamén é un pouco sobre incluso a experiencia do tempo, cando está non nesta situación de pandemia e de estar confinado nun espazo doméstico e de donde o tempo eso dun videoxogo ou de ver algo así como que comeza a tomar esta dimensión que ocupa as cousas, non? E de repente algo como describir o proceso polo cal vas xogando neste videoxogo e vas conseguindo convírtese nunha especie de trama, non? Porque toma un rol moito máis central que tomaría noutra situación onde se vería como algo moito máis periférico, non? E entón, parece interesante como en ambos hai esta idea de situacións domésticas ou cotidianas que toman un rol moito máis grande ou que se empezan a infiltrar nos procesos de escritura, de creación, de creatividade, sí. Sí, porque ao final ese proceso no que un videoxogo, non, trascende, digamos, ou esa sensación de que unha podería vivir xogando Sims, non? Ou algunha sensación que tiven tamén, aparece tamén este libro, a idea de pasar a vivir nos soños, non? Esas cuestións tamén teñen moito que ver coa experiencia da escritura e da lectura. Sí. Bueno, teño unha curiosidade por cambiar un pouco tamén de cuestión. A min, unha das cousas tamén cando falábamos pola mañá do lugar, un dos motivos polos que me interesaba o tema é que para min, estando en Estados Unidos, escribindo sobre Galicia, penso que houve un proceso de reflexión moi consciente sobre como posicionarme, como falar dun sitio e do outro e tal. E cando estaba relendo Illa Decepción, doume conta de que as túas referencias son moi estadounidenses. Como que moitas das obras que citas, das películas, incluso cando non as citas, como que hai unha influencia para min das escritoras de relato breve estadounidenses na forma de escribir e tal. E non sei se, por exemplo, no meu caso, a pesar de vivir en Nova York, o atopo tanto, sinto que eu, por exemplo, non leo moito do que se produce leo outras cousas ás veces, e iso tamén me estaba reflexionando sobre de donde, como unha novela, como se sitúa nun sitio dependendo das referencias que ten, ¿no? Como, non sei, como que me interesaba... Eu creo que na tua novela igual hai un proceso casi de lanzarse ao outro lado, non? Eu, por exemplo, escribí este libro e o último sitio no que estivera foi Nova York. Entón eu regresei de Nova York en febreiro e en marzo nos confinaron. Entón era o último espacio libre que eu habitara durante un certo tempo, non? Que iso tamén é curioso. E creo que aquí en Ninguén Queda hai sempre tamén, é unha novela que tamén lanza moitos fíos cara a outro lado, non? O protagonista tamén é un protagonista que está buscando algo, non? E non o busca solo dentro de sí. Tamén a maneira en que a novela, digamos, trascende ese texto de indagación, non? Porque non é iso. Sí, non, pareceme que sí que penso que ten ese aspecto, non, como de tratar de orientarse entre moitos sitios distintos, non? E de tratar de buscar... E ás veces mesmo de tratar de orientarse en como se debería orientar. Claro, sí que penso que... non é solo unha cuestión, digamos, emocional, non? Sino que hai un proceso intelectual que aconteceu ao longo de todo o texto de como debería
facer a viaxe de buscar onde está o meu arraigamento, non? Sí, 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 sí. Creo que, bueno, para tamén, vou dar un pouco tamén de contexto, porque, pero, sí, é dicir, o libro ten un pouco esta historia dun narrador que está en Nova York, pero está investigando ou pescudando algo que ten que ver con unha cousa que pasou na Terra Chá, ten que ver con poboacións desprazadas de Negueira de Muñiz á Terra Chá, e hai como esa idea de construir esta historia desde o estranxeiro, tamén como se pode escribir de algo así desde fora, non? Como de que maneira se pode imaginar como este sitio desde ali, pero penso que máis alá de eso sí que ten moito de algún sentido como primeira novela. Penso que eso se cadra algo que pasa coas primeiras novelas en xeral, que un está buscando un sitio desde donde falar, como que estás buscando donde a túa voz pode ter un significado máis claro, e no meu caso creo que foi como que me axudou pensar nestes dous sitios e de non tratar de resolvelo e de como cancelar un dos espacios ou pensar simplemente que había que elixir, sino como que podía aportar a unha novela ou escribila entre vaivén, entre dous sitios e mirar, e ás veces mirar Estados Unidos como se fose Galicia e mirar Galicia con unha óptica desde, non sei, como que era algo que me parecía un exercicio interesante, pero non sabía que o de Nova York empeza a ter máis sentido. Pero de todas formas, a túa primeira novela tamén está basada en Carolina do Sur. Do norte, pero bueno, Carolina do Norte, sí. Pero é dicir que a fascinación o claro, interese polas referentes, referencias estadounidenses. Claro, digamos que o interese ou a fascinación por todos eses autores, por é preexistente a viaxe, por eso Claro. acabei indo ali. No mes de xaneiro, que é algo que non lle recomendo tampouco a ninguén. No, eu tampouco pero que foi recomendo. moi divertido. Entón, bueno, sí, o sea, hai algo de fondo, pero tampouco... Sí. Eu creo que respecto a isto que dicías agora, eu creo que escribir un libro e moito máis publicalo sempre é tomar postura, non? Tomar unha posición, non? Sí. E logo mesmo defendela, non? Sí. Entón, creo que en certo modo cada libro que un escribe digamos, volve a ser tomar unha decisión sobre que lugar ocupa esa escritura e tamén tomar partido, non? Por distintas cousas, quero dicir que escribir é un exercicio creo que bastante trascendente, non? Por lo menos para a xente que escribimos, non é nunca inocuo, non? Eu non creo que se poida escribir desde o neutro, non? Creo que unha vez que eu entendín iso, non? Acabei decatándome de que todo o que eu escribira por acción ou por omisión, incluso este libro que falas, que é o derradeiro libro de Maolsen, que é un libro que se presenta como unha falsa traducción ao galego das memorias dunha escritora norteamericana. É un libro que vai moi ao centro do meu conflito sobre que historias podía contar eu mesma, non? E que historias non, e que vai moi ao centro do conflito sobre como inserir dentro da miña tradición literaria ou dentro da tradición literaria na que quero inserirme, porque outra cuestión da que non falamos é que, digamos, tanto en ti como en min hai unha decisión que é xa lingüística, que é a lingua na que unha persoa vai escribir, que supoño que se naces en París e non tes outra lingua máis, pois é algo que ven máis dado, non? Eu creo que iso, escribir unha primeira novela que é unha falsa traducción ao galego dun texto americano denota un conflito que nese momento para min era máis un divertimento, pero do que logo me dei conta, non? Incluso reflexionando sobre como se traduciría ese libro en inglés, non? Como presentas a un lector de fora un libro que é unha falsa traducción, porque ademais hai todo un xogo imitativo dese léxico das autoras norteamericanas, etcétera, non? Entón quería preguntarte tamén como é para ti escoller, digamos, no momento en que escribes a primeira novela, escribir en galego, ou algún momento no que tomas esa decisión, ou
xa era algo que, quero dicir, cuestionaches iso en algún momento, non? Porque dominas varias linguas, non só o galego e o castelán, non? Sí, penso, bueno, quero dicir, sempre que escribín foi en galego. É verdade que xa non é, quero dicir, probablemente en Estados Unidos estou máis afeito a falar inglés ou castelán que bueno, seguramente, e teño unha relación un pouco de incomodidade coa lingua, pero que sinto que eso gustábame, é dicir, aparte de que pensaba que era importante e pensaba que era importante esta historia en concreto facela en galego e escribir en galego, gustábame un pouco o efecto de extrañamento con respecto á lingua que produce, no meu caso, estar no estranxeiro, como esta idea de cando me puxen a escribir este libro, fui unha biblioteca da universidade e saquei todo o que podía topar en galego, porque era como se escribe? Foi tamén un proceso de ir pouco a pouco tomando, como volvendo a esa lingua e tratando de facerme a ela, a pesar de que igual queda un pouso de extrañeza, non? Como a miña traductora o castelán me dixo que pero ti este libro escribíchelo en inglés e despois traducíchelo. Eses anglicismos, non? Sí. Que en algún momento chegamos a falar de algún Sí. deles, eu creo que son necesarios e son Sí. pertinentes neste libro en moitos casos. A mí a verdade gústame un pouco a idea dunha lingua que estexa un pouco extrañada polo contacto con outras linguas e que se transforma un pouco por iso. Mencionábame María, creo que é outra forma de verlo, penso que tamén é lexítima, que claro, é distinto, ela dicíame, se ti vivises en Croacia e tiveses influencias do croata, a min pareceríame ben e eu deixarías estar, pero como é do inglés, e o inglés chega a nos de moitas formas, non? Tamén cando vemos unha película con subtítulos mal feitos, non? Tamén como que a prosa e os xeitos particulares da lingua inglesa é algo do que incluso non vivindo ali ás veces é difícil escapar, como que hai xiros, hai formas que entran e as da lingua propia van desaparecendo. Entón, creo que é lexítima esa forma de verlo tamén, pero sí que me parece que tamén é algo que, digamos, nun punto non podo evitar de todo, porque doume conta de que moitas veces penso en inglés, moitas veces penso nun galego transformado polo inglés e ás veces é un pouco como, non sei, pareceme que é algo que é difícil, que sería moi artificial evitar completamente, non? Bueno, eu creo que a clave é convertelo nun artefacto, quero dicir, que non se xa unha cuestión que subxace, non, de alguna maneira, de esa interferencia que experimenta o autor, senón que o autor decida, non, en que momento vai a construir ese artefacto de interferencia, non? Falabas antes da interferencia do doméstico na escritura, non? A interferencia dos outros idiomas é moi importante. O que pasa é que, por outro lado, como comentabas que dicía María Alonso Seisdedos, hai como un momento en que, claro, é unha decisión tamén política, non? É unha decisión, digamos, de trascender determinados conflictos que teñen que ver coa hexemonía lingüística, non? Que van máis alá da literatura, non? Sí. Sí, non é así. Pero bueno, tamén penso que se sigue o seguir escribindo en galego e máis xente escribindo galego, inevitablemente perderase pureza, pero gañarase outras cousas, non? Como que é unha lingua que seguirá estando exposta a outras linguas, e se cadra idealmente escribirase en galego por xente que esteña en situacións de distinta proximidade coa lingua galega, e eso irá transformando as obras literarias, pero pareceme que tamén está como que non necesariamente claro, como que hai que deixar igual que eso, penso que unha obra literaria hai que deixar a posibilidade de experimentar e de transformar e de cambiar a lingua e de deixarse influenciar por outras cousas e sí, penso claro, que... polo menos no momento en que pensamos nesa obra como algo autónomo, non? De todo, claro. todo o demais, pero non sempre o é tampouco. No, claro. Falabas eso desta interferencia da vida doméstica, que é algo que tamén me fai moita gracia, que tamén pasa en este libro, non? Ese momento no que os personaxes revisan o manuscrito, non? E se corrixen, que é unha cosa moi divertida de escribir e moi agradecida de encontrar por aí. Sí, que ti, por exemplo, nos Seres Queridos aparece dunha maneira máis evidente, non? Sí, bueno, como... creo que aquí
aparece dunha maneira máis humorística e nos Seres Queridos aparece dunha maneira máis como autoparódica, non? Que non é mesmo a parodia que o así que o humor, non? Falábamos antes de Cortázar, hai un libro de Cortázar de cartas a los yonquiers, non sei se é moi chulo porque son amigos así dele e tal, e hai unha carta na que lle di que a súa vida doméstica intercede coa súa escritura porque escribe na mesma mesa na que come. Entón di, deberíamos tener 2 mesas, unha para escribir e outra para comer. E a mí me pasa que eu non teño 2 mesas, eu traballo na cociña da miña casa, nunha mesa, bueno, na que xa non comemos, porque a escritura acabou invadindo todo iso e é imposible recuperalo, non? Sí. E creo que iso acaba permeando os libros. Sí, sí, ¿no? É como agora difícil imaginar todas estas ideas da necesidade dun cuarto propio para escribir e todo eso, e agora é algo que parece tan longe, ¿no? Como que un escribe sempre en espacios intervidos por, xa sexa en cafés ou en casas onde hai máis xente e onde non hai moitas veces un cuarto onde illarse do exterior, ou ¿no? onde desexas ter máis dun cuarto, sí. en xeral. Sobre todo se un vive en Nova York, eso non é algo que se cadra en Galicia hai máis a opción, pero sí, no, pero igual era algo que, sí, no, como dice esta forma de escribir na que inspireime tamén, no meu caso, un libro que me gusta moito do que tamén falamos antes, que Los Ingrávidos de Valeria Luiselli, donde tamén que ela tamén é un libro tamén en Nova York e onde se xoga moito con estes apartamentos onde non hai un espacio privado e onde tamén está mirando libros e di, por que escribes isto así, se isto foi de outra forma, ¿no? Como que era algo que me parecía interesante. Pero eu creo que refugar do cuarto propio tamén desbota un pouco este concepto do xenio solitario, sí. Non? Porque a escritura pasa a ser como un suceso, ¿no? Ou un evento que acontece nunha rede de situacións, non? A min, antes da pandemia, unha cousa que me gusta moito é escribir onde hai ruído, non? Escribir en terrazas, onde tal, e non, eu concéntrome ben, en xeral, quer dicir, non teño problema para iso, entón, esa sensación, non, de que a escritura, que é solitaria en sí, vale, quer dicir, digamos, o feito de escribir, pois quer dicir, non tocas nunha banda de música, non? Pero ao mesmo tempo xa non escribimos así, e por exemplo, cousas como a que fixemos esta mañá, o feito de poder xuntarse para falar de escritura, non? Para min é moi estimulante porque combate esa idea do escritor como un ser solitario e independente que quere trascender e que ademais está en competencia permanente, non? A idea de que se pode pensar en escribir desde unha idea de, bueno, de que é un suceso que te acompaña todo o tempo e que pode relacionarse coas outras escrituras, non? Que é algo moi evidente, pero que non, creo que non sempre o é, non? Creo que hai unha concepción así moi preponderante, non? Ou esta idea que a veces a mí me choca, que é como de que todo o que hai nun libro me pertence, porque eu o escribín, non? E eu moitas veces penso nos meus libros como obxetos que pertencen a moita xente, non? Que me rodea, moita xente a quen lín, non? E que non son... e que son como a miña maneira de empaquetar determinadas cousas, perdón, e comunicar algo, dialogar con outros, non? Sí, eu penso, é algo que está tamén vexo moito nos dous libros, non? Como esta idea de voces que incorporan sempre outras voces ou outras referencias, que deixan un pouco as costuras abertas de como se escribe un libro e que reflexionan sobre como que fan da escritura algo múltiple e aberto a interferencias e non necesariamente o produto dunha imaginación solitaria, tal. Estaba pensando que é curioso porque tanto este libro como o libro de Berta serán libros que aparecerán moitas veces como definidos, como falamos hoxe pola mañá tamén, non? Como autoficción, independientemente de como nos sentimos con eso, ás veces falábamos de como cando escoitas novela autoficción, asumes novela na que me está contando a súa vida sin importarlle nada máis e un exercicio case de como de falar sobre un mesmo, non como de mirarse o propio en Vigo, e penso que en ambos casos estes libros como que tratan de utilizar este recurso máis ben para abrirse a outras voces e para transformar esta voz
persoal e que pode parecer como dominante en algo como moito máis híbrido e aberto a outras cousas e como con menos como prestarlle autoridade. E penso que é interesante que é como o exercicio de confundir a voz do libro coa voz autoral. En realidade, en ambos casos, funciona moitas veces para desbaratar a autoridade da voz, ¿no? Como da voz principal e mostrar a posibilidade de outras historias ou as propias, digamos, as propias limitacións que ten, como que me parece que é algo interesante. Eu creo que sempre estive interesada por unha certa intersección por esa intersección entre o que é verdade e o que non, e entre o que, quero dicir, a nivel dentro do libro, non? Non verdade, sí. senón como se formula, non? E para min, aínda que isto sempre choca moito, para min o recurso a autoficción ou a estrategia autoficcional ten que ver precisamente coa desaparición do autor como ese pequeno deus que ordena todo o que ocorre nunha novela. Porque ti, en un texto autoficcional, a ventaxa que ten, non, para a hora de escribir, é que esa voz autorial é convertida nun personaxe do libro. Entón, de repente pasa a ser un obxecto como todos os demais. Certo é que che conta o libro, pero nese sentido hai unha certa ambigüidade entre a confianza ou non que depositas nesa primeira persoa, que non se produce cando tes un narrador en terceira persoa omnisciente, non? Que é moito máis impositivo. E digo porque me encanta o narrador omnisciente e estiven traballando en como podía escribir con ese narrador, non? E descubrín que era un xoguete fabuloso, porque podes saber todo de todo o mundo e podes contar o que lle pasa a este personaxe sin necesidade de facer unha argucia para que a voz primeira o coñeza, pero ao mesmo tempo todo me soaba moi impositivo. Non? Sí. Era todo moi declarativo e moi impoñer temas, teses que se daban como por certas. Sí, eu estou de acordo. Pensei no caso deste libro, tamén me pasou un pouco como a ti, que pensei no seu momento en outras formas de contalo, e como trata unha historia, digamos, un episodio histórico, e unha das formas que pensei foi como unha novela histórica, non? E penso que a decisión de non facelo é un pouco que quero dicir, obviamente pode haber novelas históricas que igual traballan desde a falta, non? Como unha novela que a mí me fascina, que é Fama, de Antonio Di Benedetto, que é unha maravilla, e esta é unha novela histórica, é feita desde a limitación do que un pode saber e desde o que se ignora, non? Pero que en xeral parecíame que interesábamos xa isto de escribir un libro basado nun episodio histórico que tivese moito que ver co pouco que se pode, coa pouca acceso que pode ter un personaxe mediado por moitas cousas, con acceso a unhas fontes específicas, a uns informantes específicos, e que trata de reconstruir unha historia desde unha perspectiva moi limitada, e como se podía utilizar estas limitacións para facer unha obra máis reflexiva ou que se abrise máis. É posible que teñamos que rematar ou Non, eu cando vos pasaba unha nota de 5 minutos era para que, como en 5 minutos, fosedes acabando esta parte e pasásemos deixando un pouco de tempo por si hai bookstagrammer e outras xente este estilo que hai no público que queran preguntar algo. Pois se hai bookstagrammers ou non bookstagrammers no público, que tamén preguntar quen queira. Non fai falta ter conta de Instagram para preguntar, así que ou ter lido os libros. Pero, bueno, non sei, se hai preguntas, se non podemos seguir falando un pouco nós. Sí. Non hai preguntas. Sí. Precisamente con Ninguén queda e a decepción Lina fai tempo. Comentou si respecto a Ninguén queda, sobre todo é un libro moi político, non? Onde habitar é unha cuestión política e que ademais ten como un ego ensayístico, non? Entón a min pareceme moi interesante, de feito levo 70 páxinas, pero que teño moita reflexión sobre o que estou lendo, non? Porque
de que forma a pandemia, bueno, puido afectar a nosa conciencia de como habitamos os espazos, porque cando pensamos políticamente os espazos, pensamos máis nos espazos públicos, e eu lendo este libro de Cátome de como se construen as casas, no sesgo que hai, na desigualdade, non? Agora nos espacios que habitamos, como unha persoa con máis recursos ten máis liberdade para habitar para deseñar esos espacios, e despois isto ten que ver cos usos de tempo, entón me está sendo moitas reflexións, e eu quería preguntarche ata que punto tiña unha intención política o que ti estabas escribindo, máis alá da historia que está contando, é unha historia política, non? Pero eso, pensar a casa un espacio moi político e onde a xente eso se desenvolve as súas vidas, que eso é o máis político que podemos ter, non? Entón era un pouco se había algunha intencionalidade nese sentido. Grazas. Nada, sí, quero decir, bueno, pensei no sempre como un libro político, creo que en todas partes, penso que hai moitas formas de entendelo como un libro político, desde o que diste non como unha historia de denuncia dunha política específica, pero tamén desde ata a forma e como está construído, non? E como dis, é unha especie de, digamos, axioma o de que o persoal é político e o de que a vida diaria é política, e penso que de alguna forma quería leválo tamén como como máximas consecuencias, non? Como non solamente o que se vive dentro dunha casa, sino a propia forma que ten, como está deseñada, que dereito temos a estar nun espacio así ou noutro. Penso que é algo que sí que ten unha vontade moi de mostrar que en todos os sentidos e ata o punto máis elemental o persoal ten algo político, non? E si hai algo moi de unha conciencia moi contemporánea de que a precariedade dos fogares e a, digamos, temporalidade é algo que está moi político, non? Por como pode aparecer no libro os alugueres ou por como pode ser a sensación do cambio climático, como a sensación de que ningún lugar é fixo ou que nada pode ser completamente dado por sentado, e penso que eso ten un lado máis existencialista, como máis de que algo, un aspecto de como somos que sempre nos sentimos un pouco alleos aos espazos nos que estamos, e tamén ten un costado máis político de hai situacións políticas específicas que nos fan sentirnos cada vez máis inseguros ou con máis nos espacios que ocupamos. Non sei se que opinas ti dos lugares. Sí, eu creo que é ineludible, non? Contar esta historia desde... Non se me ocorre unha maneira apolítica de contar este libro, non? O feito de querer contar esta historia xa o é. Sí. É valioso para mí. Sí, no, digo a cuestión da voz narrativa que tocastes, que realmente é moi interesante para pensar a narrativa, non? Houve momentos na historia onde a predilección por unha ou outra estaba moi clara, non? Entón o romanticismo tendeu o narrador en primeira persoa, o realismo foi a ese narrador cronista omnisciente, etcétera, non? Pero a día de hoxe realmente pois non hai, eu non me atrevería a dicir, non, que domina un ou outro, pero si hai predileccións persoais. Por exemplo, o que sei, Kazuo Ishiguro, o Premio Nobel de Literatura, pois moi claramente ten unha predilección por un tipo especial de narrador en primeira persoa, que ademais ese narrador máis ben testemunha, que está nas marxes do que se narra, non? Entón, bueno, gustoume moito a reflexión sobre que fixo Berta, non? Sobre o experimento coa terceira persoa e o que lle xeraba respecto como a unha autoridade máis impositiva. Entón, bueno, máis alá, como vedes vos isto a día de hoxe, pois na nosa literatura, se realmente percibides preferencia por unha por outra, se iso tamén ten algo que ver con ese posicionamento cara a verdade, ou cara non verdade, non? Mais posmoderno, etc. Eu creo, aínda que igual é un pouco... Aínda que igual isto que digo non é certo, pero eu acabei chegando á conclusión de que a voz narrativa ten moito que ver coa maneira en como unha autora ou un autor pensa na literatura, non? En como
no que falábamos pola mañá, no lugar desde onde se escribe e en como pensas a literatura, non? Non o sei explicar máis alá, pero, por exemplo, a min o que me interesa, ou que me interesou case sempre en literatura, é o punto de vista, non? E unha certa búsqueda subxectiva onde outras subxectividades poidan enraizarse electivamente, non? En ese sentido, eso acaba condicionando a voz narrativa. Logo, por outro lado, creo que eu sempre pensei na escritura como algo que necesariamente en algún momento ten que ter que ver co xogo, non? Eu escribo porque para min escribir unha novela é o mellor que se pode facer, non? Unha das cousas boas que se poden facer na vida, porque senón non o faría, non? Entón tamén creo que hai un momento no que hai que xogar, non quero perderme nada, non? Pero tampouco quero xogar un pouco como se fose unha non sei, unha noite loquísima, non? Entón, claro, eu escribín unha novela que era un pouco máis intuitiva, que partía tal, logo escribín este ciclo de libros que eran textos autoficcionais que teñen diferentes enfoques, non? Porque, por exemplo, esta novela é unha novela que rompe estrutura, pero Seres Queridos é unha novela en parte de autoindagación, pero logo camiña hacia un final así un pouco máis como narrativo, ao mesmo tempo Carrusel é unha novela de fragmentos, tal, e como que cando eu quedei como satisfeita diso, non? Dixen, bueno, pois agora a outra cosa, non? Que non é exactamente outra cousa, porque está sempre filtrado por min, pero como que para min non se trata de sorprender o lector, que dicir, eu creo que un escritor, unha escritora non unha carta de viños, non? Ti ofreces o que tal, senón de ir moi lentamente indagando en todo o que che ofrece, non? E por iso a idea de escribir en terceira persoa, que foi moi retadora, era como, vale, como podo articular un texto que parta da miña maneira de concibir tal, e de repente empezaron a xurdir secundarios, diálogos, no? Pero tamén repeticións, un narrador moi impositivo, tal. Entón, bueno, é estimulante, é como de súpeto dicir, vale, vou viaxar, pero non quero ver outra capital europea, non? Eu creo que concibo a literatura ou a escritura sempre desde aí. Sí, gustoume moito o que dicías agora do xogo do aspecto lúdico, non? E penso que pensando neste libro tamén sinto que un libro se cadra sempre, ás veces pensámoslo como algo rematado, pero realmente tamén é como un campo de experimentación e que onde quedan este proceso, non? Entón, neste caso, por exemplo, que é un libro dividido en dúas partes e hai un cambio bastante drástico entre a primeira e a segunda, a pesar de que as dúas están en primeira persoa, no tono, en a voz, en a maneira de narrar, ao punto de que hai moita xente que me di, a primeira parte non me gustou, pero a segunda sí, ou a segunda gustoume, pero a primeira non tanto. E penso que para min tamén é un pouco eso de estar exercitando distintas formas de escribir, non? Como que non asociarse a unha voz única, sino de dicir, vou probar esta forma, digamos, máis en fragmentos tal, e agora vou probar esta forma máis continua e máis descriptiva e máis narrativa, non? Como que parecíame que interesante xogar con isto. E despois tamén sobre o que dicía María, sí que eu penso que se agora pregunta digamos, o que a maioría da xente diría, ou polo menos tendo en conta o que sai ás veces en columnas e tal, sinto que ás veces a xente di que agora hai moito unha primeira persoa ou eso, como unha literatura moi confesional que tal, pero eu tampouco estou de acordo en que eso sexa así ou que sexa necesariamente dominante, non? E penso que ás veces, un pouco tamén, como dicía, máis alá de eso, como que hai moitas formas tamén de escribir en primeira ou en terceira persoa. Un escritor tamén que me gusta moito, por exemplo, como Coetzee, que escribe unha terceira persoa que ás veces parece unha primeira persoa, como que se pega moito a unha figura. Ou Kierkegaard, nesas novelas breves, que ten esa tensión terceira persoa que nunca se despega dese personaxe. Eso é moi interesante. A min gusta moito. De feito, creo que o que máis me gusta a primeira é ese non despegarse, máis que a visión persoal. Gústame moito as limitacións, que é dicir, como eso, que ti dicías, non? Que permíteche
e algunhas terceiras persoas tamén definir un punto de vista específico que permite ver algunhas cousas, pero que tamén mantén moitas ocultas. E esa forma de escribir un texto no cal algo é claro, pero moito está oscuro, moito non é accesible, pareceme que é como moi estimulante e atopo aí en moitos textos que me gustan, esteñan en primeira ou terceira, E non? logo a primeira persoa ten outra cousa moi guai, que é que nunha terceira persoa o que é o estilo do autor. Estás construindo o estilo literario do autor. Pero nunha primeira persoa hai un punto moi guai que é que ti estás construindo a voz dun personaxe. Non? Ainda que xogues a confundir tal, vale, eso forma parte do artefacto, pero ti estás todo o tempo construindo unha voz narrativa que no seu estilo tamén ten un significado, Sí. e tamén achega un significado, esa maneira de contar, esa distancia cínica ou un pouco extraña, non? Coa que unha muller fala do seu propio parto, non? Significa algo diferente a si un narrador en terceira persoa está contando como se sinte un personaxe respecto do seu propio parto. E podes contar ese tipo de emoción simplemente na distancia e na falta de sentimentalidade coa que ti construes esa voz ou ese estilo, non? E iso é moi gozoso, é moi goloso, non? Para unha escritora ter ese xogo que casi parece un xogo de teatralización, non? Moitas grazas por esta conversa tan estimulante e agora vamos pasar a palabra a Chus Pato, Fabio Rivas e Cecilia Fernández Santomé.